ascendido a categoría, pero inicio de competición. Está a ser verdaderamente interesante o partido diante do Atlético de Madrid, e despois un empate que soubo a pouco, pero a verdade que tamén lle permitiu sumar e manterse o equipo de Luisito entre os primeiros postos da clasificación. Aí vemos o aspecto que presenta a bancada do Estadio do Couto, o homenaxe ás categorías inferiores, os máis de 250 rapaces. Categoría de bronce, sobre todo con este bo inicio, tendo en conta o rival que visita hoxe o Couto. Bueno, pues agora precisamente no instante no que saen os futbolistas con constancia de Inca e pouco a pouco o Urensán, cando estamos vendo un homenaxe que se está a realizar a Antonio Revertero, socio número 1 do Ourense, un persoeiro que formou parte da primeira directiva do equipo ourensanista, que curiosamente Barrera mañá cumpre 60 anos de historia. Exactamente, mañá de setembro Ourense cumple 60 anos de historia. Antonio Revertero, home que vai a realizar precisamente o saque de honra neste instante, daquela era o secretario daquela primeira xunta directiva e foi un dos, sen dúbida, dos fundadores de este equipo, daquela cando se fusionara a Unión Deportiva Ourensá, cando nacera este club deportivo ourense. Pois certo é que pasaron moitos anos, moitos problemas tivo este equipo, varias veces a piques de desaparecer. Sin ir máis longe, hai apenas un mes este equipo estaba virtualmente contra as cordas, pero aquí sigue sobrevivindo e comenzando francamente ben a temporada na segunda. Pois que mellor momento para rendirlle esa homenaxe a Antonio. Chegou unha acción xenial na que un golazo de Luis me rompeu ese marcador e Ourense non pude aproveitar as súas oportunidades. E o que ti dicías, Gus, aquí solicitaban este penalti sobre Noguerol. Moi complicado, se chega antes o xogador do Tenerife o balón. Sí, sí, acción curiosa. E despois, poucos minutos despois desa xogada, chegaba o golazo de Luismi. Como lle pega o balón? Sensacional. Moi coñecido, un xogador moi coñecido na segunda vez. Pero mira onde pon o balón. Quitou as teas da araña. Imposible chegar. Ese foi un golazo e o 0-2, unha xogada desgrazada en defensa do Clube Deportivo Ourense. E aí estaba para aproveitar esa acción. Aridane, o ex do Fabril. Xogaba no Fabril. Un par de temporadas no Fabril. Chegou a mediados da temporada pasada ao Tenerife, procedente do Leganés, marcando goles. Pois aí estaba facendo ese 0-2, resultado co que se chegou ao descanso. No segundo tempo, lóxicamente, Ourense pouco a pouco foi intensificado. ...o seu dominio... Que paradón de Sergio Aragonés. Gran parada do galego Sergio Aragonés. O que pasa é que tardou moito en chegar o gol que recortaba as diferencias. E iso que chegaron as oportunidades antes. Pero non foi ata o minuto 86 de partido cando Jona, con este remate de cabeza, facía ese 1-2 que lle daba esperanza ao equipo local. Outro ex do Deportivo B, que se estreou como goleador. Pois aí estaba o seu remate. As esperanzas para os de Luisito, que quedaron truncadas pois un minuto despois coa expulsión sofrida por Borja Llebra. E que os seguintes dous minutos logo do gol foron nefastos. Sí, sobre todo por esta xogada, porque aquí o que ia ser unha reacción clara do equipo local co empurre que te dan eses ánimos co gol conseguido, chegaba logo esa xogada da expulsión e posteriormente esta acción na que o Tenerife sentenciaba agora sí o partido con 1-3 co gol de Víctor Bravo, ex do Pontevedra. Isto era no minuto 89. O gol de Víctor Bravo, aí o teñen. E ainda non acabara o partido, cando, despois dunha sinalización por parte do colexiado, dunha falta dentro da área, chegaban esas mans ao conseguinte penalti. Agora si pitou penalti, pero foi a última xogada do partido. Xa non valía para nada. Marcou Claudio, pero era o minuto 93, e o Ourense, dando iso sí, unha boa imaxe que haia derrotado ante o Tenerife. Estábamos dentro do partido, deixanos con 10, camotenos un penalti, bueno, é mellor que al outro, que non vale. Pero que nos tuvemos moi mala suerte en momentos puntuales, e eles, nos momentos máis claves do encontro, bueno, pues tuveron esa fortuna que teñen os equipos grandes. Por eso gañaron aquí, senón non houvese gañado nin de coño. Yo creo que también se ha pasado un poco con nosotros. Nos ha pitado muchísima falta en contra que yo creo que no eran. Después ha expulsado a Llebra dándole con la mano el contrario. Nos ha dejado con uno menos. Aquí creo que había un posible penalti a Jaime. Pero bueno, el fútbol hace unas veces te da y hoy nos ha quitado.